económica, na capacidade de xeración de Produto Interior Bruto e na plena casi empregabilidade que temos na cidade do 2026, orzamento do 2026 que terá no capítulo 6 de inversións máis de 3 veces o orzamento normal de inversións e superará os 120 millóns de euros no ano 2026. En execución agora mesmo máis de 45 millóns e no ano 2026 en execución o resto desa incorporación de remanentes. Hai que decir tamén que esta execución ten que acompasarse, esa compasa a vixencia do teito de gasto, esa lei Montoro que impuxo un teito de gasto ás administracións públicas. Firma que o seu partido de Vigo para que o que fai despois é non exercer a súa obriga de presidir este pleno para asistir a un Executivo Federal do Partido Socialista. É claro que Abel Caballero trata este pleno como Calígula trataba o Senado romano. Únicamente agradecemos que o rexedor non teña cabalo. Despois deste relato da voz en off do spot de Vigo en Fitur a cargo do Concelleiro de Facenda, dende o BNG que temos que dicir que o mellor antídoto contra o seu relato fake son as 507 páxinas do informe de execución orzamentaria. E hai algúns datos que o Concelleiro non quixo abordar. E o certo é que na altura do terceiro trimestre, cando resta apenas un para finalizar o exercicio, o grao de execución orzamentaria da totalidade do orzamento municipal é de apenas o 39%. Datos que se os amplos salarios dos que conta unha moi boa parte do seu goberno. En unha nova fundación con unha presidencia rotatoria que entrase Zona Franca, que Zona Franca quiere entrar y el alcalde también se niega. El presidente Rueda bloquea Infevi. Cosemar necesita esa ampliación para que siga aquí otros 10 años. Y el aeropuerto, mire, ustedes negar el Sacobeo es tremendo. Negar el Sacobeo 27 que está ahí a las puertas. El aeropuerto de Santiago, aeropuerto internacional, con 3 vuelos a Nueva York. El aeropuerto de Vigo pierde pasajeros. Año tras año un aeropuerto parroquial. Santiago internacional, el aeropuerto de Vigo parroquial. Y aquí lo dejo, porque no me da para más en seguir diciendo lo que no se ejecuta en esta ciudad. 174,9 millóns de euros en execución a 30 de setembro. Hoxe, moitos máis. E o dixen, acompasando os gastos aos ingresos. E se vamos a Santiago xa, en fin, non chegan ni o 25%. Así que modelos de execución, en fin, no Bloque Nacionalista Galego os temos moi perto. Aquí estamos executando un orzamento. A orde do día, informe trimestral de tesorería sobre o cumprimento dos prazos para o pago das obrigacións previstas nas leis correspondentes.